A que tal? O martes estaremos baixo a influencia dunha nova fronte asociada a unha borrasca que se sitúa oeste da Península Ibérica e traerá bastante inestabilidade porque ten moito aire frío en altura. Pola maña na provincia de Ourense, ceos alternando con nubes e claros, bastante nubosidade a medida que vayan pasando as horas. Pola maña non descartamos esas chuvias, se serán febles sobre todo no oeste da provincia. A medida que vai avanzando a xornada agardamos que se produzcan chubascos que podrían ter certo carácter treboento de máis intensidade. Agardamos que seña no leste nesas zonas de montaña da mesma. Os ventos van ser frouxos, serán do sur e as temperaturas nesta xornada, liseiro repunte das mínimas e as máximas non teñen cambios, así a mínima de Ciadurense pasará a ser de 9 graos, 8 en Rivadavia, 8 en Celanova, 6 en Maceda, temperatura baixa en Sinzo con esos tan solo 2 graos que agardamos, 5 en Viana, 6 en Castro Caldelas ou 6 no Barco, as máximas, como decimos, sin cambios, a mente bastante suave con esa de de máxima que agardamos no Barco, 15 en Castro Caldelas, en Tribes ou en Viana, hasta os 20 acabamos chegar a Ourense ou igual que Riba Davia, Bia 17 en Maceda ou en Celanova. Nova Pois ben, no resto do territorio, a comunidade de Galega, teremos pola mañá máis nubosidade no oeste, nas provincias de A Coruña e de Pontevedra, e agardamos esos teos alternando con nubes e claros, precipitacións que pola mañá esperamos que se sean débiles. No resto, pois teremos esos teos alternando con nubes e claros. En canto vai avanzando a xornada, Os chubascos cada vez terán máis intensidade, como decíamos, de carácter trevo, entón xa serán probables en toda a comunidade. Os ventos en Seralban ser do sur, serán frouxos, son que poden ter máis intensidade, sobre todo pola mañá, no litoral atlántico. En canto a temperaturas, pois as mínimas suben e as máximas non terán cambios. Mínima que suben lugo con esos 6 graus, 10 na Coruña de mínima, 8 en Santiago, 8 tamén en Pontevedra 10 de mínima en Vigo. Máxima sin cambios, así agardamos pois chegar prácticamente aos 20 graus en lugo con daza nova, igual que na Coruña, daza 7 en Santiago e 20 de máxima tanto en Pontevedra como en Vigo no resto do territorio, pois a inestabilidade que trae esa borrasca vai chegar prácticamente a todo el, sobre todo nese, nese tercio máis eh, occidental, aí vemos como vai chegando esa nubosidade, esas precipitacións que nas zonas de montaña pois, poden ter determinada intensidade, agas no suroeste da península, en noroeste, na zona todo mediterráneo, en Baleares alí non agardamos que chegue chubia en, en Canarias podería producirse algunha precipitación en xeral, máis ben feble, as temperaturas diurnas tenden a baixar de maneira bastante lixeira, aínda da que poden ter algún, poden ser de maneira máis intensa, poden ser de maneira máis intensa na área noroeste da Península Ibérica. Nos arquipélagos non agardamos cambios. Oxe, despedímonos con esta imaxe e este vídeo do planeta Neptuno para contarlles unha anécdota e é que é o planeta do Sistema Solar que ten os seus ventos máis elevados, en torno aos 2.400 km por hora de velocidade dos seus ventos. Pensen que na Terra a maior velocidade que se ten registrado son en torno aos 300 kilómetros por hora na Antárdida, así que unha velocidade realmente supersónica de mentos. Recordarlle que é un planeta que está a 30 veces máis longe do Sol do que se encontra a Terra con respecto ao Sol, así que é un planeta que está moi longe, a súa órbita é enorme, é un ano de Neptuno son 100 aproximadamente, 160 anos dun ano terrestre, polo cual as súas estacións son de 40 anos. Pois con esta información despedímonos, gracias pola súa atención.